Chapela, no Instituto Público de Chapela. Nos acompañan tamén membros do persoal das nosas bibliotecas, a directora María José, que é a persona titular aquí en Chapela, e naquele momento está de baixa, felizmente, para ela. Nos acompaña tamén o señor Bragado, que é representante da editorial Xerais, que foi persona colaboradora e que coñece sobradamente a obra de Xela, e nos acompaña tamén o noso alcalde, que vai facer tamén unha intervención ao final de todo. Vou a pedirvos que escuitemos breves palabras de todos nós, porque o que se pretende é que podamos disfrutar deste nome e facer recordo desta muller, desta poetisa, pois do xeito como queremos facer en Redondela, cercano, e que realmente o que o vivan sexan pois todos os veciños e veciñas cada vez que veñan a disfrutar das nosas instalacións. Entón, se queredes, vou dar a palabra por este orden, primeiro ao profesor do Instituto de Chapela, logo ao familiar, logo ao señor Bragado, algo que diga. Bueno, no sé, yo no. Sí, sí, sí. Bueno, pero... Gracias. Bueno, pues buenas tardes a todas y a todos. Nos estamos aquí Olga, Cristina, eu, Miguel, en representación do Instituto de Chapela. Cando o Concello de Chapela tivo a iniciativa de facer este concurso, pois a nos pareceu interesante e case obrigatorio que o noso centro participase. E teño que decir que aquí Cristina, que é a coordinadora da nosa biblioteca, pois entre o seu grupo de biblioteca tivo non unha proposta, sino varias propostas. E isto creo que é bo, porque fala vamos, do dinámico que é a nosa cultura, e sobre todo da cantidad de mulleres que están aí traballando a prol dela. E entre todas estas propostas, unha das que foi adiante foi a de Xela, e para nós era fundamental que fora Xela por moitas cousas. Todos coñecedes o labor de Xela como poeta, como traductora, que falaran aquí pois, con moita máis autoridade, pero tamén para nós Xela encargaba unha serie de valores ligados coa solidaridade, a xustiza, a liberdade, que pudemos ver en práctica no contacto que tivemos con ela. É moi importante para nós tamén o ano que estivo aquí con nós, xusto no cambio de século, curso académico 2000-2001, compartimos ese curso académico con ela. Precisamente estaba sustituindo a Cristina, que tamén estaba de baixa daquela por motivo parecido ao que acabas de dicir. E eu lembro, así como anécdota, que estaba na cafetería e levaba pues, unha semana ou dúas, se presentara, era Xela. Eu teño que reconhecer que desde a miña ignorancia non sabía quen era Xela Arias, e chegou unha profesora e dixo: "Tienes Xela Arias, a poeta?" E Xela dixo sí, pero dixo un sí como si son Xela Arias a poeta, como Xela Arias a muller, Xela Arias a profesora, Xela Arias a nai. E de Xela Arias a nai, eu recordo moito en esas conversas de cafetería falar dun rapaz que daquela había ter 6 ou 7 anos que se chamaba Darío, do que falaba, teño que decir, bo, é a primeira vez que che coñezo, do que falaba con devoción. Tamén falábamos de música, de literatura, de moita política, e como último recordo así que temos importantes que atraía moitísimo o alumnado. E iso é unha especie de prova de algodón, porque o alumnado, en ese sentido, non mite. Entón, tiña un contacto moi próximo con ela, eles estaban encantados, e por todo iso estamos orgullosas e orgullosos de que esta biblioteca, que está aquí ao lado do noso centro, leve o seu nome. E, mas, queremos decir que este non é o único reconhecemento que vamos a ter con Xela, e xa vos anunciamos que a principios deste mes de abril o noso alumnado pintou un dos muros do noso centro un verso dela, que tamén vamos a inaugurar aí pois, dentro de unhas semanas. Avisarémolo no seu momento. O verso dice: "Independencio-me para que eu saiba aonde quero estar atada". Entón, con todo isto, pois, o noso centro quere render unha pequena homenaxe a esta muller que supuso tanto para nós. Gracias. Pois, aquí vou falar moito.
importante non dela, senón da familia, porque ela non hai que saber ninguna voz. Simplemente falarvos de que como a familia estamos moi contentos, moi ledos, estamos abraiados incluso, porque acabas de comentar do mundo, que non sabíamos, que éramos unha gran escolla, unha ledición moi grande. Profundamente agradecidos tanto ás institucións que fixedes posible este homenaxe, que seguides mantendo a súa lembranza, o corpo de bibliotecarias, que non queran falar, pois tamén hai que agradecerlo. En xeral, tamén aos que acudisteis aquí hoxe. Así que moitas gracias a todos, da parte da familia, da parte nosa. Solamente decir unha cousa, que supoño que sería o que pediría Xel Arias, que leamos a súa obra, que veñamos aquí a esta biblioteca a ler a súa obra e todas as obras posibles de todos os autores que aquí están contidos, e que veñamos e que vayamos a todas as bibliotecas do mundo mundial, que diríamos a mito das fotos, a compartir estas lecturas entre todos. Nada máis, moitísimas gracias a todos. Unhas palabras. Pois nada, moitísimas gracias. Como lle comentaba antes a Darío, que está aquí presente, eu coñecín antes que a Darío no papel, cando li un dos poemas de Saladas máis bonitos que ten, Darío Diario, que é unha lilia precioso, e a máis eu tive a sorte de lelo cando estaba embarazada do cativo que está aí. Entón, a emoción que sentí lendo eso, por certo, o libro está aquí nesta biblioteca, na biblioteca Redondela, aproveito para comentalo, e tamén está recollido na Escolma de Obras que acaba de publicar Xerais, precisamente este ano, que é o 15 aniversario do lanzamento de Xerais. Entón, bueno, que é un poemario delicioso para chegarse, sobre todo cando un está cerca da idea de ser pai, pero ser pai tamén, dentro desa idea. É un pouco fala de sensibilidade de Xela, que trata de ser xito de las áreas. Gracias, Darío, por existir, por trasladarnos así a idea, ademais, de que a idea de un fillo, a idea do que deixar algo no mundo que ademais de fillo, pois, gracias. Bueno, moi boas tardes. Sabedes que para o equipo de Xerais, da editorial Xerais, é un momento moi emocionante porque Xela é unha das nosas fundadoras. Xela, antes que calquera outra pareja, foi editora, foi fundadora da editorial no seu primeiro cadro de personal hai 40 anos, en 1979, o ano da nosa fundación, e este ano cumplimos 40 anos. E realmente para mi personalmente tamén é moi emocionante, na medida que eu ocupei a súa cadeira, a súa mesa, cando ela no ano 1990 decidiu abrir outro camiño na súa vida, que a levou logo a ser profesora, e que todos coñecedes. Eu, en nome da editorial, vou a lervos un breve texto, sobre todo de escrito, de os afectos e de admiración de unha persona que, insisto, forma parte do noso corpo central. A súa obra hoxe está por ventura a disposición de todos os lectores e lectoras despois de 15 anos, compilada en un volume que creo que é maravilloso, poesía completa, e nos non podemos máis que agradecer a familia que tuvera a xenerosidade de autorizar a publicación deste libro, que creemos que vai ser fulcral para que Xela sexa homenaxeada por toda Galicia como ela merece, pois en algún 17 de maio próximo, que agardemos sexa moi próximo. Entón, leo o vosso texto e remato.
Coñecín tarde a Xela, cando me incorporei como editor ao equipo humano de Xerais no mes de outubro de 1990. Xela decidira dar unha volta á súa vida e reemprender os estudos universitarios que abandonara de mociña rebelde. Perdei a súa mesa, as súas notas, a súa correspondencia profesional, as probas de libros que iniciara, as súas tarxetas de enderezo, todos eses segredos que o tiens que imos defendo no traballo da edición. Aprendín con ela con aqueles papéis a interpretar os signos da ortografía técnica dos correctores, unha simboloxía vermella que dende entón incorporei na lectura de textos e que se me acompañará de por vida. E asiña quedei fascinado coa caligrafía paciente pulcra ligada con decisión coa que Xela transcribiu os documentos fundacionais da editorial. Unha letrografía que amosaba a precisión e depuración da escrita da poeta esencial que foi. Hoxe recordo entristecido a nosa derradeira intervención en público. Foi con Ferrín, con Xosé Luís Méndez Ferrín e Xavier Gonzalo Navaza nun debate na última festa da Alegría, vaya paradoxo, celebrada en Braga. Convidounos os catro José Vial e Moutinho, o noso embaixador en Porto, para debater diante da militancia comunista e do grande general Vasco Gonçalves, que nos seleccionou sobre a importancia da resistencia activa, sobre as relacións culturais entre Galicia e Portugal, dous países que vivimos tan agachados, pero tamén tan virados de costas. Naquel chuviñento sol por miñoto de verán, os grandes ollos de Xela brillaron coa súa palabra decidida e culta, en la que traduciu para o galego a Jorge Amado e o seu gato gallado e a Camilo Castelo Branco e o seu amor de perdición, matizando unha desesperanza esperanzada, algo moi característico da súa poética cargada de intuicións intimistas na súa loita individual contra o desacobro. Lembro con ledicia aquelas gozosas conversas que mantivemos por mor da edición de Darío a Diario, ese seu poemario poderoso sobre a posesión desposuída que tivo a valentía de escribir para enfrontarse coa experiencia de ser nai. Xela daquela estaba feliz, desbocábase falando da confrontación da experiencia co seu Darío coas ideas preconcebidas que tiña sobre a maternidade. Xela expresaba súas dúbidas educativas e creacionais no ancello de acompañar os seus fillos sen estorbo para que o seu carón fose feliz e creador da súa propia vida. Nos días entusiastas da edición daquel poemario, Xela explicábanos que o libro nacera da necesidade imperiosa de explicarlle a Darío un manifesto íntimo e interno de intencións maternas para axudalo a desenvolverse nunha sociedade ensarallada nunha andamiase de valores que non consideraba nin liberadores nin fomentadores de independencia. Velaí naqueles días de luz, cando Xela publicaba esa estremecedora carta ao futuro, a poeta esencial que indaga no territorio incombustible das palabras e nas contradiccións do amor, da vida e da sociedade, a poeta que asume a absoluta incerteza e a fragilidade da súa empatía co ser humano e co seu destino. Naquel Darío a Diario está a poesía que, como sinalaba Luis Pimentel, é o grande milagre do mundo. Naqueles versos que hoxe relemos emocionados están as cartografías que Xela deixou para que esculquemos un novo horizonte. Bueno, pois eu unha vez máis, bueno, despois do que se dixo aquí, isto pretende ser un acto sencillo, pero a vez tamén emotivo, que nos está facendo presente a figura tanto poeta de Xela como humana. Os intervintes anteriores, cada un deles expresou, bueno, de algún xeito a cercanía que pudo ter nun momento determinado coa que hoxe está dando nome a esta biblioteca, a este multiusos tamén de Chapela. Chapela todavía non é concello, pero será concello en un futuro non impresionante, porque efectivamente bueno, o nomeamento, como se dixo, foi un nomeamento participativo en donde, bueno, os que puideron coñecela e vivir de primeira man a súa relación tanto humana como creativa, pois surde esa proposta que levou tamén a moita xente, a que moita xente coñecera a figura de Xela, porque efectivamente os que viviron preto dela pois sabían, bueno, a influencia da súa figura literaria, pero tamén persoal, pero
permitiu acercar a figura de Xela a moita máis xente que, a un xeito, pues, tuvo a curiosidade de ver cal era os motivos porque a biblioteca de Chapela pues, iba a ter ese nome. Para min son actos, son símbolos que se teñen que facer nos concellos porque, de algún xeito, a nosa historia ben precedida de xente que se implicou para que nos creceramos hasta o momento no que nos atopamos, tanto a nivel cultural como outro tipo de niveles deportivos, etc. De feito, bueno, estamos tratando de que os espazos públicos estén sendo identificados con referentes que permitiran, de algún xeito, bueno, coñecer cal foi o noso pasado para poder entender o presente actual e poder proxectarnos tamén hacia o futuro. Bueno, pois, recentemente, o ano pasado, en Chapela, pois, demos nome a Alameda, Rosalía de Castro. En Redondela, un parque infantil, leva o nome de Blanco Amor. Recentemente, o pabellón municipal de Chapela leva o nome de Manuel Soto. E agora, Xela Arias, pois, dá nome a un Tiusos, bueno, biblioteca en Chapela. Todos eles, bueno, pois, teñen algunha vinculación coa nosa historia, o que somos agora basado na historia precedente, o que eles aportaron para que chegáramos hasta aquí, e creo que ese reconhecimento é moi bom. Como digo, actos sencillos pero emotivos, porque cada un de nós, bueno, pois nos leva a tratar de entender a figura de cada un deles e como incidiu na nosa historia, para que as xeracións futuras, bueno, pois teñan que facer de algún xeito un acto de recoñecemento a todas estas persoas que están dando nome a nosos, bueno, a nosos espacios públicos ou nosos edificios. Sin máis, agradecer a todos os que colaborastedes para que isto poida materializarse hoxe, que poidamos estar aquí, bibliotecas, que por fin a Blas, a Teresa París como concelleira de Cultura, Manolo Bragado, a familia, e por, como non, ao Instituto que de algún xeito pues, tuvo a ben promover a iniciativa. Moitas gracias a todos e a disfrutar tanto, como María José e Elena, tanto de da literatura de Xela como de outras literaturas que en torno a creación de Xela tamén están contidas nesta época. Moitísimas gracias e creo que vencimos a Chumi. Sí. Fixemos tamén para conmemorar este día, para que non se nos esqueza, estes marcapáxinas que tiñamos aquí, preciosos puestos nesta mesa, pero creo que vamos a poñelos dentro para que non se nos manquen coa súa imaxen e tamén con versos dela, para que, bueno, unha pequeniña mostra da súa letra quede tamén para sempre. E temos tamén no que é a propia da Porta Biblioteca un pequeno mural e recordatorio da súa figura para que, bueno, cada vez que entramos saíamos da Porta da Biblioteca pois a teñamos tamén presente. Nada, agradecervos novamente a vosa presencia e os que nos querades acompañar a ver a parte de arriba estupendo e senón, pois non, moitísimas gracias e disfrutar da literatura. Thank you.